Que foi? Eso que foi, que cabrón. Bueno, son cosas que pasan. Ai, é que estamos, se non te enteraras eu, Samaín. Samaín. É que eu pensei que estábamos dentro do ambiente, claro. Eu antroide o Samaín aí. Eu non sabía que estaba aí. Dios, pero non hai maneira de botar unha soneca aquí, carallo. Tanta gaita, veña gaita, home. Disculpe, Lisardo. Que barbaridade. Disculpe, Lisardo. Ai, que susto me deu, condenado. Aí está. A mí non me avisades que estaba aí. Lisardo resucitando. Moi ben. Que barbaridade. Mira quen usara as sábanas, que dicía María. Era él. Non acabades, Beto Maiado, non estáse cantiño aí, Mire que lle dixemos moitas veces, non morra nunca. No, pero non morro nin de coña, entendes? Bueno, teña que cuidar co vellino que igual nunha destas... Ni que teño que mirar ni unha cousa. Bueno, vale, parece non ben. Veña, vamos á Chao. consulta do médico con Lisardo logo, veña. ¿Qué tal, hombre? ¿Qué ven con el certificado de función? Sí. Ay, da gusto verlo, que usted tan simpático como siempre. Veño porque Hello, que viña aí cantando unha canción, que viña aí. quero a ver se me fixera unha operación desas de cirurxía plástica. De cirugía, pero que cirugía, pero usted traballou? Quero que me faga unha operación de cirurxía plástica. Quero que me quite polo menos 30 anos de enriba. Claro, que menos. Quero que me deixe... A ver se poño aí unha foto, que trouxe unha foto aí dun chaval. Como que quere? Que lle deixe, que quere que deixe? A ver se poño aí unha foto... Quero que me deixe así. Xa, quere... Quero que me deixe así. Quere que deixe así, xa. Cambio o conto, Pero vou dicir unha cousa, Lisardo. Os milagros é en Francia, hai que ir a Lourdes, que os milagros non lle vou dar feito, porque iso non é... Non o vexo moi factible, eu. Oio. Que pavero, Non se cachondea que lle fendo a cabeza. Mira, tampouco se poña así, home, que era unha broma. Vamos a ver, usted non é doutor. Sí, señor, aquí o pon, doctor Bellino, sí, señor. Pois, ahora, Sí. sei que está moito de moda estas operacións de cirurxía estética. Sí, Como aquí. dixo Generosa ve esa mierda de Telecinco, esas cousas ya la está ao día. Xa. Entonces, quere, vale, xa, pero vamos a ver. Usted non sei se sabe que a cirugía estética é unha cirugía moi costosa. É moi cara, vale moitos cartos, xa, é moi cara. Usted quere facer cirugía estética, vale? De que presupuesto dispón? A ver, usted canto querería gastar? Así, por botar, a bote pronto. Pero usted con que pensa que está falando? Con usted, pero por qué? Eu levo un ano forrando, entende? Levo un ano forrando, caramba. Pa operación. Bueno, non sabía o que iba a cousa, en serio. 200 euros. Hostia. Cuidado, 200 euros. Cuidado, Aí, cuidado, son cartos, Son cartos, 200 euros son cartos. Andamos Pois, vou dicir unha cousa, a ver, por os 200 euros, 30 anos a mellor non os quitan. Seguramente lle quiten 15 días, quedará a cara que tiña polo puente do Pilar, porque con 200 euros, non sei que quere que lle quiten. Espera que quedou un bastón na caixa, a mí se me ten tú. Ven hasta el bastón. Non sei que quedou na caixa, non sei que cachondea que lle fenda a cabeza. Non se enfada. Pero, que se lle mete usted agora a súa edade para cirugía estética? Ahora os seus anos, home, por favor. É que... Aquí. Sabe o que pasa? Que pasa? Que pasa? Ven acá, que... Entereime que aquí no lugar estánlle todos operados. Operados das anginas, ou? Porque... Que va? Cirugía estética. Que va a estar operado de cirugía estética aquí, home, que va a estar... Anda, non diga O que lle tontería. dije a Lizardo... Que non están, home, que non... Bueno... A min teño fotos, Ten fotos de que? Fotos de que? Pero fotos de que? Mire pa aí... Que? A presentadora. Onde está? Espera a ver se xa o Lorenzo Lamas que está chupando... Mira, a presentadora. Mira pa aí. Quen é eso? Esther. Esther? Usted... Pero Esther, que guapa aí que fixeron era. un traballo de calidad. Dios mío, pero... Eso tuvo que ser cousa dragados. Guapa, que, Dios mío, pero como estaba, Agora, pero mira como é de verdad. Estaba algo demacrada, Escoita. Mi madre querida. Oigo. Debe ser o frío alá por aí. Non se asuste. O Galloso. Galloso, onde está Galloso? Mira o Galloso. ¡Ya! Mi mira, madriña querida. A ver, aí tampouco entendo. Aí... Oye! Aí non hai moito que lle facer. Aí, das un aire... Non se lle dá así un aire a Juan Carlos, o rei emérito, verdad? Dase así un aire ao emérito. Me enche de orgullo ese tío, María, pode ser. de Juan Carlos. Sí, ó. Bueno, que aí tamén a materia prima non va a vernos dar relao. Pois se lle digo eu. Bueno, pero a verdade que me estaba deixando sorprendido de que esta xente que estea operada. Non contaba eu con isto. Sorprendido? Home, tu ano nadao. Pois sou eu.
non vi os de recantos. Como os de recantos? Pero, peraí, pero os de recantos tamén están... Como? Sí. Eso. Bueno, isto xa me falta. Mira a Laura Añón, mira. Mire, pai, a Laura Añón, Dios mío, querido. Todo é pelexo, Parece doña Rogelia. Ata en Xueira, mire. Ata en Xueira. Ese que non está eso. Si, espera que falta o millón. Mire, pai, mire o tipo. Pero parece un caudillo, Dios mío, parece un caudillo. Eso parece Franco. Calquera cousa. Ai, Dios mío, querido. Entende o que lle quero dicir? Que desbarajuste. Bueno. Pois eu quero que me millore tamén. Pois ten usted A razón ver que lle damos feito a esta a cariña. cirugía estética voulle dar razón. Pois fai milagros, a verdade que fai milagros vendo o visto. Bueno, pois veña. Poñas ocho ahora mesmo que quero ir a probar a cara nova á discoteca Santiago xa a noite. Pois ahora xa. Veña. Xa, quere comprar. É que dixo que quería a cara de Lorenzo Lamas, dixo, non? El rei de las camas, sí, señor. Lorenzo Esta noite Lamas, vou a arrasar. Sí, Prepárate, Santiago, que iba a ilisarlo. Me cago en la vida. Vale, déxeme mirar aquí, vou mirar unhas imágenes de como é en verdad para saber como operar. Pellino. Que? Non me doerá moito. No, que isto prácticamente indoloro. Se ve que me doi, poña malo de Anastasia, Nada, non se preocupe, isto é anestesia local, Ai, que é como nervios. indoloro. Ala. O que pase por nada, bueno, Ataca aí. sabe que pasa? Hai un problema, temos un problema. Que pasou? Un problema que é que me tiña que ir adiantando 200 euros porque, a ver, explico, ya que isto de cirugía estética é carísimo, entende? Isto é todo un material carísimo e necesito que me adiantara algo de carto, Bueno, veña, porque todo senón... sea por o cambio. Todo sea por o cambio. Alabado sea el señor como corazón. Todo sea... A ver, Todo A ver, sea... hombre, coño. Pero deixeme un traballo ben feito de non fendo a cabeza. Vai quedar usted espectacular. Poña a cabeza para atrás. As gafas quito, Nada, poña a cabeza para atrás. Porque igual pos pómulos, ya Vou no operar xa ahora. A boina hai que sacarla tamén. Ai. Bueno, ahora estése me quieto, porque isto ahora é un momento delicado de intervención. A ver, estése quieto, Quieto que vou empezar a cortar co bisturí, quieto, Esa perna aí... Cuidado aí, no somos de pedra. No, estése quieto, Cuidado que ahora vou empezar a cortar os músculos, quieto, Cuidado que hai que empatar aquí os nervios, os tendós, aí, todo empatadiño, aí, moi ben. Aí, pero que este párpado está un pouco caído de aquí. Que cabeza mal trazada ten, Dios mío, querido, que mala de regalar. Dios mío. Aí está. Bueno, pues eu creo que está bastante ben, Sí. un traballo. Xa está, listo, Lizardo, xa está usted. Pode abrir os ollos? Pode abrir os ollos, abre os ollos, Comprobe os resultados do seu traballo. Non vexo nada, carai. Comprobe aí. Non vexo ben. Pero espera, hombre, mire. Coseu os ollos. Tome. Que? Tome un espello, mírese aí. Mírese aí que vai quedar usted impactado, Coño! Gustou, Ostras! Un traballo de cirujano ben feito. Señores, se queren operar, será verdade que... Sí. Pero que mierda é isto? No, a ver, vamos a ver, mierda non é mierda. Por 200 euros que era cara de Vertigo Orborno. Jódeme 200 euros. É que me vean aquí ahora que mierda. Vamos a carauta dun trollo. Bueno, xa lle estamos poñendo pegas a Mire, eso. voulle facer un lifting no lombo que vou a reventar. Non sei onde teño bastón. Vamos a matar. Mato co pé de micro, me cago no tipo. Veña acá que... Yo me bajo, Yo lle digo,